Semáforos, sinais, pasos de peóns, vehículos... Os máis pequenos de Ribadumia gozaron hoxe dunhas xornadas divulgativas sobre tráfico. Estes obradoiros levanse a cabo dende hai 4 anos grazas á colaboración entre a Escola CRA da Vila e a DXT. Bueno, pois estas xornadas son unhas xornadas de tráfico que facemos desde fai 4 anos. Entonces, bueno, empezamos cun proxecto na escola, no CRA de Ribadumia, relacionado con tráfico, e, bueno, gracias a iso, pois empezamos a traballar un pouco pois cos da DXT, bueno, coa Autoescola Barrantes, que é daqui de Ribadumia. Entonces, bueno, axúdanos un pouco a levar todas estas xornadas de tráfico. A xornada consta de 3 obradoiros. O primeiro é unha charla para introducir os máis pequenos na seguridade do tráfico. O segundo consiste en montar nos vehículos da policía e da autoescola, e o terceiro é a posta en práctica do aprendido nun circuito preparado. É unha charla onde lle ensinan aos nenos un pouco os sistemas de seguridade, para ir no coche, e despois, pois, bueno, os axentes de tráfico traen os seus vehículos, a moto, e a Autoescola Barrantes pois trae o camión e levaos a dar unha volta, e así ven pois como funciona un pouco pois para aprender a conducir e como funcionan os axentes de tráfico. E dentro o circuito, claro, que é o que máis disfrutan eles, porque traen os seus vehículos, as súas motos, bicicletas, o seu casco, e aprenden un pouco pois a seguir o sistema, é dicir, os semáforos, stops, un pouco pois todo para cando van co coche, pois tamén ensinarlle aos pais como funciona, é dicir, que está en rojo, tedes que parar. O obxectivo é que os máis pequenos coñezan os sistemas de seguridade tanto nos vehículos como nas rúas. Pois o que se busca que aprendan é pois eso, o sistema de seguridade nos coches e tamén andar polas carreteras, por, bueno, un pouco pois eso, todo o que funciona alrededor do tráfico. Nas xornadas participaron 60 nenos e nenas de 3 a 5 anos. Como peche, os pequenos gozaron dunha actuación de clown e dun colombódromo con pombas mensaxeiras.